Bueno, buenos días. Gracias por venir en este día así, vamos a dejar semi-apacible. Gracias a Concello por cedernos ao local. Por suposto, particularmente a familia de Don Juan por permitirme participar na promoción deste libro. Contar que a origen deste libro está nunha reunión con Mati González, viuda de Cortezón, preparando un libro sobre amigos de León. Díceme, oye, existen uns archivos de un traballo que seleccionaron entre Don Juan e Daniel. E dice, pois sacarlo para mí. Sin máis. Hai que falar con a familia, por suposto, e se eles están de acordo, tiramos para adelante. Estaba moito traballo feito porque estaban seleccionados artículos, que é o principal. Estaban pasados a Word, o 90% prácticamente, entonces os pasos iniciales foron moi fáciles. O problema foi despois revisando. Se non chega a ser por Virginia, estaría 3 meses revisando. Para min este libro é unha sensación particular moi especial, porque tiña moito aprecio a Don Juan. Como sei que lo foi a maior parte da xente dos que xa compraron o libro. Todos estaban a mellor na librería, chegaban e dicían, este é o libro de Don Juan, se eu fui un alumno dele. Era moi bon profesor, todos decían o mismo. Tiña unha sensación especial con el como alumno, pero además fui un testigo de unha situación no instituto no que, bueno, puxémonos en folga e Don Juan, bueno, non estaba moi conforme con que nos puxéramos en folga. Expresounos que estaba incómodo con a situación, coincidira cerca das Navidades e a volta das vacacións. A nosa sorpresa foi que Don Juan que nos pedir perdón por a situación que se había feito o momento que lle dixemos que apoiábamos a folga. Para min foi algo que non me pasou nada parecido con ningún profesor. Xa lo tiña moi alta estima e para min foi eso de que nos pedira perdón foi algo que todavía recalcou esa estima que lle tiña. Pero non acabou aí a historia. Preparando este libro, dicen que el se encontrou tan mal que pediu abaixo. Con o cual, todavía lle tiña máis, lle teño máis aprecio desde fai un mes. Decir que os artículos que hai aí basicamente están de unha selección de artículos que xa foi feita por Don Juan
ampliamos 3 ou 4 artículos máis da comarca que apareceron, estaban ali guardados, e eu añadinlle, porque los tiña a mão, uns cuantos artículos dos libros das festas para completar. Houve un traballo de recuperación das imágenes. As imágenes que ten o libro son sacadas da comarca, entón, pues, bueno, sacas un escaneo da comarca, sale como sale, procesouse informáticamente, bueno, a maior parte conseguíronse recuperar bastante ben. Contar que no libro aparecían un par de palabras que non fomos capaces de descubrir que demonios quería decir. Polo contexto, penso que se entende. No libro, a xente que lle gusta a historia vai disfrutar. Historia do mundo, historia de Galicia e historia local. Para min, os artículos dos libros das festas de historia local, algúns incluso chegan a ser escabrosos. Levei unha sorpresa moi grande lendo algúns. El decir que están todos os que... A ver, que me vou liar. Son todos os que están, pero non están todos os que son. Sabemos que algún dato, algún artículo máis se podría meter, pero bueno, a partir da selección previa, pues tampouco non quixemos añadir moito máis. Como anécdota, contar que no título do libro puxenlle os 3 puntitos por ese doble significado que lle dá a palabra historias, porque hai historia, tamén hai cousas que son historias daquela maneira, e porque ele acostumbraba tamén a acabar moitos artículos con os 3 puntos. É un pequeno guiño. Volver a agradecerlle á familia a confianza depositada e espero que este traballo sexa merecedor de honra. Gracias. Bueno, pues muchas gracias por asistir a este evento tan importante para nosotros, la familia de Juan Suárez. Los que estamos hoy aquí, pues apreciábamos a Juan Suárez Acevedo por muchos motivos, por su carácter afable, por su manera de entender la docencia o por su erudición y su interés en la antropología social de la comarca. Como catedrático de Historia desarrolló una gran labor cultural en la redacción y difusión de los artículos que en el libro de Antonio Andina se compendian y que hoy nos reúnen gracias al esfuerzo y a la dedicación de muchas personas, entre ellas mi tía Virginia, y al empeño y a la ilusión de Mati González, quien retomó las riendas del proyecto que Daniel Cortezón, su marido, y Juan Suárez comenzaron años atrás. Pero bueno, de esta dimensión de su vida se habla en el texto y quienes conocían a Juan también la conocen. A nosotros, a su familia, nos gustaría recordar además no a Juan Suárez, no a don Juan, sino a nuestro tío Juan. No es nada fácil separar su vida personal de lo que fue la pasión de su vida, el estudio y la investigación de la historia local. Guimarán siempre estaba lleno de libros abiertos, de notas manuscritas con aquella letra suya tan particular y los dibujos que hacía en los ratos muertos y le servían para retomar la inspiración. Tío Juan era fundamentalmente bueno en el más amplio y profundo sentido de la palabra. Era alegre, guasón, poseía un increíble y refinado sentido del humor con el que solía sorprendernos. Fue un hombre que vivió rodeado de mujeres de enorme carácter y temperamento, como su madre, Pancheta Acevedo, mi bisabuela, y la tía Matilde, su mujer, entre otras muchas, lo que le permitió desarrollar sus labores de investigación en un plano intelectual completamente ajeno a las cuestiones cotidianas. No podemos obviar que también era un lampeiro y un comichuma. Junto con su familia y el estudio, la comida y por supuesto la siesta constituían otra de sus grandísimas pasiones.
Para nosotros él era un historiador, en el sentido de que le gustaba contar y escuchar historias. No tuvo hijos, pero desempeñó su papel de tío como un cargo primordial para al menos 3 generaciones. Tío que era padre, tío que era abuelo y que era bisabuelo de todos nosotros. Era un libre pensador y un hombre que valoraba por encima de todo el espíritu crítico, la tolerancia y el conocimiento. Y esos fueron los valores que nos inculcó a todos nosotros, sus sobrinos. Como rezaba su ex libris, temo al hombre de un solo libro, nos enseñó que la lectura y el estudio son los pilares fundamentales de la libertad. Otra cosa que acostumbraba a hacer era sellar con su ex libris todos los libros que encontraba, que eran muchísimos, fueran suyos o no. Muchísimas gracias de nuevo a Mati, a Antonio, a Chemi y a todas las personas implicadas en que el proyecto de Daniel y suyo, finalmente se haya materializado. Casi convírtese nunha encerrona para min esta charla porque non me queda moito que decir. Pero bueno, seguirei un pouco o guión que preparei, porque senón é difícil de non ter un fío así conductor claro. Hai que falar de Juan Suárez, hai que falar del como persona, a pesar de que xa se mencionaron detalles moi cariñosos e moi familiares de él, pero hai que falar del porque o que estamos aquí comentando é un libro que se escribe ao largo de unha vida. Hai artigos do ano 52 e chegan hasta o 80 non sei cuantos, o sea que 30 anos ou máis de artigos. E os artigos, ainda que son teóricamente asépticos, porque a maioría son de historia, en realidade pues conforman a personalidade do escritor, non se pode escribir sin desnudarse, como dixo non sei quen, e cando alguén escribe deixa ver o seu interior, que é o que intento eu sacar a relucir un pouco. Antes tamén hai que facer un comentario sobre o entorno familiar de Juan. Pero primeiro pechade todos os teléfonos. Hai que facer un comentario sobre o seu entorno familiar. Non é a pouca cousa. Juan vive nun entorno extraordinario en Ribadeo, o ambiente familiar anterior e da súa propia época é moi destacado, que quero repasar, a pesar de que os familiares xa o sabedes, pero aquí hai xente que non vai a saber todo isto. Por unha parte, quen era o seu pai? O seu pai, Enrique Suárez Couto, era enxeñeiro agrónomo e foi o primeiro director da Granxa Pedro Murias. Como sabedes, é unha institución fundada por un americano, Pedro Murias, un americano que se fixo rico en Cuba, da Devesa, e nomea a Enrique Suárez como director no ano que se inaugura no ano 20 ou por aí, non me acordo ben agora. Esa institución tuvo moita importancia en Ribadeo, porque cumpliu funcións diversas, non só desde o punto de vista agrario, senón tamén social e sindical. E o feito de que viñera Enrique Suárez Couto tamén lle dá un carácter que vamos a ver. Enrique Suárez Couto morreu moi pronto e aos poucos anos de estar na dirección do centro morre e cambia a dirección e chega unha dirección distinta, impulsada pola ditadura Primo de Rivera, que non teñen o mesmo carácter que lle estaba imprimindo Suárez Couto. Enrique Suárez Couto, para o primeiro, unha das cosas que fai é crear unha escola de ensino primario dentro da propia institución e pide un maestro, pero non o pide en calquera sitio, pide un maestro a Institución Libre de Enseñanza en Madrid e mandan a Gregorio Sanz. Isto non é unha casualidade. Enrique Suárez Couto realmente el xa
tiña esa mentalidade aberta e liberal que correspondía á instrucción libre de enseñanza. Ben, Gregorio Sanz, como sabedes, tampouco vamos a falar de Gregorio Sanz aquí ahora porque convertiríamos nunha charla distinta, pero é un personaxe fundamental na historia ribadense hasta a Guerra Civil. Ademais deso, Enrique contrata a don Gregorio como mestre particular dos dous fillos varóns que ten, que son Juan e Pepe. Bueno, debía de ir a darlles clase a casa ou algo así, supoño, porque eso tenme contado a mí Juan Suárez. Sempre Juan Suárez guardou unha admiración e cariño á persona de Gregorio que tamén ten o seu simbolismo, como veremos depois en algún detalle. Eso por un lado, o pai por un lado, pero a mai tampouco era unha persona destacadísima en Ribadeo, era unha persona central. Panchita Acevedo era unha persona central, filla de un americano tamén riquísimo. Bueno, é difícil de describir a Panchita porque eu sí que a coñecín. Meu pai decía que se sentaba na terraza do mediante, debaixo dos árboles, cando había terraza debaixo dos árboles, ela sola, con 7 ou 8 homes, Cruzado, meu pai, Mario Durá, un grupo de e ela era capaz de manter unha conversación con homes e non cortarse. Era cubana, viñera de aló, un mundo distinto, e o mundo ribadense desa época debía ser moi pacato e moi pechado, a ninguna muller se lle ocurría ir a sentarse na terraza con homes, pero ela sí. Eso dá unha idea de como era. Unha muller con moita personalidade e ademais, bueno, pois que logo enseguida ela, como quedou viúva moi nova, casouse unha segunda vez e tuvo outros 2 fillos con o segundo marido, Césarito Gallón. César Gallón, que Césarito era o fillo. Eu xa non coñecín este señor. O fillo sí, claro. Este Acevedo, o pai, tamén era un home peculiar, o pai de Panchita. Foi alcalde na época de Primo de Rivera. Bueno, ocupouse dos netos, porque levou a Juan e a Pepe a estudiar a Madrid. Debeu exercer un pouco de pai, supoño eu, me parece, non? Entonces en Madrid non estaba solo, debía de ter casa ali, supoño, de casa aberta en Madrid, ¿no? Pero además ali estaban os tíos de Juan vivindo, Amando, Luis, que era enxeñeiro tamén de eléctrico, Carlos, que era enxeñeiro que coñecín, chamábamos os nenos Caperucito Azul, porque usaban a capa con capucha azul. E Luis, outro irmão que non coñecín, que polo visto tiña un negocio brillantísimo en Madrid, que era unha cerería. Eso contou un amigo, unha tenda de ceras, que estaba situada diante dunha igrexa que era algo milagreira, e entonces ali, polo visto, a venta de velas era o gran negocio. Bueno, ese era o entorno familiar por parte do pai. Por parte do pai. Os Suárez Couto, que non eran calquera cousa, como sabedes. De Amando tampouco vamos a falar porque é un personaxe coñecido, pero sí que tamén debeu, que debía ser dos máis novos, Amando, e debeu marcar un pouco tamén a personalidade porque lle dedica algo de atención. Sempre lle dedico atención a Amando do Juan. E logo, con respecto a esa familia dos Suárez Couto, están emparentados nada menos que con a banca de casa, con os Casas, os propietarios da banca, que creva en 1900, en decembro do 33. Un suceso que conmocionou Ribadeo e conmocionou a familia, os parentes, ainda aqueles que eran primos, pero que non tiñen nada que ver con o negocio, pero sí que eran parentes. Manolito, o último dono da banca de casas, era primo segundo ou algo así de Armando Couto e dos hermanos. Pero Juan tiña 15 anos cando se produce a quiebra de casas. O sea que ese asunto que foi
unha cousa moi tremenda naquela época, con grupos de xente manifestándose diante do actual concello, que era onde estaba a banca, e durou días e días, e arruinou un montón de xente, o sea, perdeu muitísima xente de diñeiro, non só de Ribadeo, sino da comarca inteira, porque a influencia chegaba arriba dos Oscos e en toda a comarca, porque daquela non había bancos como agora, eran bancas locales sobre todo, e esta era a banca máis potente de toda esta comarca. Él viviu esa tragedia moi de cerca. Perdón, Chemi. Sí, quedaste perdonado. Ese é o entorno da familia por parte do pai. E da mãe. Pero mirade o matrimonio que fai. Juan cásase con Matilde García de Paredes. Matilde era da Casa de Guimarán, casi nada. A Casa de Guimarán, fundada por Bernardo Rodríguez Arango Hermón, tamén americano. Mirade como están aparecendo por todas partes a influencia da América en Ribadeo. Van salindo xa por... creada no século XVIII, construída por este Bernardo no século XVIII, que hereda a súa vez ese Bernardo a fortuna dun tío del, é que construe a casa sobre unha casa antigua, pero a casa construe a él, este Bernardo. E este Bernardo é nada menos que o que trae a traballar con él a Ibáñez, moi jovencito, que, bueno, de Ibáñez sería outra charla distinta, tan importante e tan trascendente para Ribadeo e para toda a comarca. Pero Matilde era filla de un escritor destacado de Castropol, do sector culto de Castropol, que está moi relacionado con Ribadeo sempre, que son os que poñen en marcha o casino, os que poñen en marcha a biblioteca de Castropol. O contexto político son republicanos reformistas que están en contra dos sectores máis conservadores que dominaran a comarca antes, e ese pai de Matilde, pois, que se chamaba Victoriano García de Paredes, Victoriano García de Paredes era o ambiente, era o pai e o que xeneraba o ambiente desta Casa de Guimarán. Así que a Casa de Guimarán estaba chea, entre ali varias veces, ainda agora está chea de libros polos pasillos. O ambiente era un ambiente moi culto, un ambiente liberal, era un ambiente de americanos que polo general, con moitos deles tiñan un aire moito máis aberto que a sociedade actual. E agora pasamos a falar deixo de falar dos que preceden a Juan e recollo o fío con a súa muller Matilde. Matilde, como digo, é filla do escritor de Castropol, pero unha irmá dela está casada con Justo Barreiro. Justo Barreiro, abogado, un home moi culto, un home encantador personalmente, que eu tamén tuve a oportunidade de conocelo, moi amigo de meu pai. Tamén non viviu ali porque eu creo que no anos 60 vivía todavía no campo. Vivía desde que marchou para Ávila. Justo Barreiro é un personaxe tamén que necesita ser mencionado porque está como encargado da biblioteca xa no 50 e algo, é dos que poñen en marcha a biblioteca no 57, cando se inaugura a nova biblioteca debaixo da torre. Nese período en que ocurren tantas cosas en Ribadeo, que finales dos 50 e principios dos 60, ponse en marcha a biblioteca, ponse en marcha o instituto no 55, a biblioteca no 57, crease o parador de turismo,
Bueno, no Palador do Turismo non, porque é unha cousa allea, pero no demais, na biblioteca, créase a Coral Polifónica no 55. En todas estas cousas está Juan participando, está na comisión que crea a biblioteca, que crea a biblioteca, desde logo, está na comisión que funda a Coral Polifónica, escribe periódicamente no periódico local, na comarca, nas Riberas, me parece que non escribe nada, pero Matilde, como unha sombra, está detrás. Matilde pasa desapercibida porque xa sabemos como é isto, os homes naquela época figuran sempre e as mulleres é máis difícil que tal, pero Matilde diseña os traxes dos cantantes da Coral Polifónica. Matilde diseña os traxes do grupo Saudade. Matilde diseña o vestuario do grupo cultural, un grupo de música que se chamaba Melodías de Leo, que é anterior á Coral Polifónica, organizado por Carlitos Cid. Matilde repinta os cocos varias veces, cando teñen caídas, cando os tira o vento, como dice Juan en dos artículos, o vendaval. E Matilde participa de obreira, digamos, cando nos 70, ou aproximadamente nos 70, se reconstruye se repara o retablo barroco da iglesia parroquial. Esa reparación do retablo xunta tamén a un grupo de personas, porque quen encabeza a reparación e quen dirixe a reparación é Pepe Sela. Pepe Sela é amigo de Juan Suárez, compañeiro como profesor do instituto, e aquí volvemos a ver como se van enlazando e relacionando os amigos de un grupo determinado que quero mencionar, que son o grupo de amigos tituleo aquí, que son Dionisio Gamayo, bueno, Juan Suárez, claro, empezando, Cortezón, que é máis novo, pero amigos desde sempre, desde moi novo, Pepe Sela, Justo Barreiro, como concuñado de Juan, Carlos Cid, que xa sabemos tamén a importancia que tuvo no desenvolvemento das cuestións culturales musicales en Ribadeo, e Amando, que é tío de Juan. Todo este grupo, e claro, non menciono a todos porque hai outras persoas tamén de moito interés, pero estos serían os máis próximos, están na comisión que funda a Biblioteca Ribadense, a Biblioteca del Viejo Pancho, de 1957. Amando diseña o mobiliario, pinta o cadro famoso de ecuestre para a decoración, que o pinta bien. Os demais todos teñen cargos na xestión da biblioteca. Aparte deso, por os 60 e pico, o Carlos e Amando crean o grupo de Gaitas Saudade, que é unha novedade na época, pero que ten algo que ver con o galeguismo, por suposto, e que é unha especie de proto-nacionalismo que aparece varias veces e que logo mencionarei. Bueno, agora vou pasar o que me parece ben que son as ideas políticas de Juan Suárez. Aquí xa estou interpretando e creo que os artículos, como dixen antes, reflicten o seu pensamento. Son artículos asépticos teóricamente de tipo científico, pero que rezuman a súa forma de pensar. Juan, por a súa familia, por a mai, que era conservadora, Panchita, amiga de un dos generales de Franco, moi amiga, e o avó fora alcalde na entrada Primo de Rivera. A familia da esquina de Trinidade eran conservadores e de dereitas, e el era ese o ambiente no que se cría. Non pasaba así como insinuei antes con os Couto. Amando era de izquierdas, digamos, logo veremos por qué, e os demás hermanos eran por menos liberales todos. Polos tíos eran así, como digo, e ademais de eso, Juan era admirador de Amando, de
polo menos de adulto, admirador do maestro Gregorio Sanz. Que claro, a relación con ele, sendo moi pequeno, Juan era un neno cando foi o seu mestre Gregorio Sanz, pero Gregorio Sanz xa sabedes que era un home de mentalidade socialista, se non afiliado, polo menos claramente socialista, e iso tampouco ocultaba, e iso non quitou que Amando o que Juan Suárez o respetara e o admirara. Está tamén hai un aspecto que tuvo que influir na súa personalidade, na súa maneira de pensar, que é que cando foi a estudiar a Madrid, estudiou na Institución Libre de Enseñanza nun instituto que tiña institución, e ese instituto era o instituto chamábase Instituto Escuela. Os profesores que daban clase ali eran todos xente liberal, xente demócrata, xente progresista en xeral. O centro non era religioso, era laico. E aquí vou contar unha anécdota que me contou a min Juan Suárez. Estando de alumno el nese instituto, fixeron unha visita non sei onde, a unha catedral ou unha igrexa ou algún sitio, e algún dos compañeiros del, por facer a gracia, meteuse nun confesionario e quixo confesar aos outros ou algo así, unha broma desas. E entonces o profesor, que eran, xa digo, eran profesores laicos, esta institución defendía que o ensino non debería estar atravesado por as ideas religiosas, sino que eso tiña que ser aparte, non? O profesor sacoulo dali e deulle unha torta diante de todos, cousa insólita porque ali non se pegaba, e explicoulle que a pesar de que do que eles pensaban sobre a religión, o que tiña que prevalecer era o respeto ás posicións, ao pensamento dos demais, e non burlarse nin hacer ningún tipo de bromas sobre a forma de pensar dos demais. Que eso tamén, esa anécdota contaba Juan como dicindo que él entendera esa lección, e así funcionou, porque ao longo da súa vida, por outra parte, o seu pensamento político, que supoñemos que podía proceder en parte de ideas moi conservadoras da casa da mai, porque o pai morrera sendo el moi novo, pero foi cambiando. Aunque lle tocou pasar a guerra no bando franquista, no ano 52 escribe un artículo. No 52 pasar a guerra e ao pouco tempo, Ribadeo era outra cosa. Hai que pensar como era a sociedade entonces. No ano 52 escribe un artigo sobre temas religiosos, distánciase do pensamento religioso tradicional tan cerrado. Fai cousas, por exemplo, discrepa e ridiculiza un pouco a idea esa, a falsa idea de que o apóstolo Santiago está enterrado en Santiago, unha barbaridade del calibre 29, como iban a ter un cadáver desde outro extremo do Mediterráneo e tal. Sin embargo, el dice no ano 52 que non se atrevía nadie a falar de nada de eso en esa época, nadie abría a boca de nada que fora mínimamente crítico con a Iglesia e moito menos con a política. Logo, cando no 60 e algo chega o Vaticano II, xa fai colaboracións adheríndose a esa mentalidade tan moito diferente e moi aberta do Papa Juan XXIII, que dá outra idea, estende unha nova concepción da idea do catolicismo. Logo, hai outro aspecto tamén que nos dá unha idea, que nos dice algo sobre a súa forma de pensar, e cando se refire a él xa no ano 53, nun artigo refírese a o que chama, con un eufemismo, claro, porque non se poden decir as cousas de outra maneira, ao feito diferencial galego. Chámalle así, feito diferencial galego, o sea, ao galeguismo. Eso tamén no 53 non había nada de nacionalismo, nin de galeguismo, nin nada. Non pasaba de cantar as de Navidad, as xoliñas en Navidad. Non pasaba de aí a cosa, non había. E el sí
xa fai uns comentarios sobre tal e refírese aos feudales galegos analizando a posibilidade de que tuviera alguna perspectiva de tipo nacionalista ou tipo galeguista, digamos, non nacionalista. E tamén xa máis adiante escribe un artigo sobre o seu tío Amando Couto, que no ano 30 Amando Couto na súa casa de Madrid, sabedes que Amando Couto viviu en Madrid varios anos, pintou ali, fixo exposicións. Na súa casa de Madrid reúne a varios amigos galeguistas e crean un novo partido, un partido galeguista que, bueno, eso contou a min o propio Amando Couto hai moitos anos, e contou tamén Juan, que eu interpretei sempre como algo, bueno, un galeguismo moderado, puñetas, leí, releo un artículo de Juan estos días precisamente para preparar esto. Ese partido de Amando Couto poñía o actual PSOE pola dereita, porque pedía nacionalización da propiedade, eliminación do ensino religioso nas escolas, escola laica para todos, universidad por méritos, non por cartos, en este plan, recoñecemento de Galicia como nacionalidade federal, as cousas que hoy día sonan a... Eso aprendería no 30. Claro, Amando Couto, que eu coñeci moito, foi o meu profesor aquí durante 5 anos, e falaba moito nas clases, era profesor de dibuixo, sabedes, e entonces, como non había que explicar apenas nada, a máis parte do tempo estábamos dibuixando, ele falaba e contaba e preguntábamos. Eu teño que decir que o meu interés por a historia de Ribadeo procede claramente de Amando Couto, que preguntaba cosas e contaba dos barcos que viñan a Ribadeo, todas as cousas que contaba ele, sempre con unha pasión local. Amando Couto fúxeme, como a digresión, fúxeme o santo ao cero. Eres ruinais. Sí, pois, bueno, non sei por onde iba con eso. Pero sí, outra cosa que teño que decir é que el tamén lle dedica a Lanza era claramente galeguista, dedicalle tamén algún artigo, e ademais no 72 escribe o prólogo da reedición do libro de Lanza, que en 72 ainda non morrera Franco, vamos a aclararnos. Aí non ten ningún máis significado político, pero sí que o ten. O sea, moita xente, hasta que morreu Franco, non abriu a boca para entendernos. Pensaban o que pensaban, pero... E agora, solamente me queda facer uns comentarios sobre o que penso eu sobre o libro. Bueno, antes xa se fixo unha descripción por parte dos meus compañeros de mesa, pero sí, ele ocúpase de épocas cruciais da historia, das idades antiguas, do feudalismo, a chegada ao continente americano, o antigo réxime e tal, facendo moitas veces, aproveitando esos artigos como contexto en detalle do que pasaba en Ribadeo, ¿no? Que, bueno, adaptar esas épocas ao Ribadeo local. Noutros casos, en outros desos casi 50 artigos, non sei quantos son, toca temas da vida cotidiana, explicando como era a vida cotidiana das distintas épocas, e ocúpase da alimentación, da religiosidade popular, que é un tema que lle preocupa, do coñecemento científico tamén, expoñendo ideas que van... E leo textualmente: realmente os artigos de Juan Suárez son unha continuación do seu traballo como profesor. Son un manual de historia que se expón de xeito divulgativo e nada dogmático, sen rebaixar a seriedade científica e con un sinalado espírito crítico. Todos os artigos están baseados nunha variada bibliografía. Non escribe de memoria. Aínda que non expón a bibliografía ao final, como é habitual nos artigos científicos, polo medio do texto aclara de que libros se está inspirando él para escribir. E sempre son varios libros. E en ocasións tamén documentales. O sea que son artigos serios, son artigos que realmente
é unha especie de pequena enciclopedia. Non son, como estamos habituados a ver nos periódicos de Ribadeo, esos rollos que escribe calquera, E unha parte deste libro que presentamos son os libros das festas. Forman un engadido ao final que, na miña opinión, Antonio e queridas sobrinas, me parece que non pega moi ben. Son cosas completamente dispares. Os artigos de tipo profesional, históricos, científicos, son unha cousa e os artigos nas festas son outra. Solo engadir que no plan inicial xa iban, Bueno, pues moi mal por parte de Juan e moi mal por parte de Cortés. Solo facer esa puntualización. Nestos artigos de libros das festas, que son moi curiosos e interesantes, fai un percorrido pola historia e o anecdotario local. Claro, especialmente do século XX, que casi el recorreu enteiro, porque el naceu no 18, me parece, e morre no 12, pues pasa por a ditadura de Primo de Rivera, pasa por a guerra, pasa por o franquismo, pasa por a democracia, e por todos os cambios que houve neste período, chegada dos aviones, chegada dos... bueno, as guerras mundiales... Viviu un período que é o século XX, que é un período realmente emocionante. Entre esos artigos que ademais que os conta con moita gracia e revela a súa personalidade coñera que se citaba antes, que non ten nada que ver con a seriedade dos artigos técnicos e académicos, aí se demostra como é, pois en esos artigos conta, moitas das cosas que conta son vividas por el mismo, casi todas son cosas que el viviu ou coñeceu, pero hai un artigo entre eles ao final que é de 1988, que é de carácter puramente literario, non é un anecdotario nin é o sesudo artículo científico, é un artigo da súa invención, un conto. É un raro espécimen no medio de tanto texto profesional ou anecdótico. Trátase dun conto que relata a vida de dous frades que se atopan percorrendo os camiños. Un frade chamase non sei que de Aillón, pero é que de Aillón era don Gregorio. Aillón é un pueblo pequenísimo perdido aí na sierra do sistema central, mas chamas así, Sierra de Aillón, e o outro é un frade que se chama non sei que de Ribadeo. Aparece a figura de don Gregorio por detrás con esta referencia, porque Aillón e Ribadeo non teñen nada que ver máis que a conexión con don Gregorio. Aillón actualmente me parece que ten 500 habitantes, unha cousa así, nada. Entón, eu digo, aquí Juan amosa a súa outra capacidade literaria, unha capacidade como escritor literario, non científico, nin periodístico, digamos, como serían os artigos das festas. Digo, non haberá outros artigos de Juan Suárez por alguna das gavetas da casa de Guimarán? Nos buscaremos. Bueno, e con eso termino. Gracias a todos por venir. Perdón por los móviles. No lo entiendo, todavía no lo entiendo. Es que